tal? Benvidos. Hoxe ofrecemosles unha edición especial. Na primeira parte do programa, o presidente da Deputación de Lugo contestará as preguntas formuladas por veciños e alcaldes da provincia. Pero falaremos tamén de outros asuntos. Vémolos no sumario. Os 20 comerciantes que participaron no curso Burela co seu comercio recibiron esta mesma semana os diplomas acreditativos. Os participantes dinse ir fortalecidos para competir no mercado logo de recibir durante 6 meses formación personalizada adaptada ás necesidades dos seus negocios. Rematadas as obras de renovación e abastecemento en varias rúas da capital con cargo ao Plan Estatal en Investimento Local. Os traballos responden a unha bella demanda veciñal. A Fundación TIC asinou 9 convenios de colaboración con empresas da provincia para a promoción do seu traballo. Todas teñen como base nos seus negocios as novas tecnoloxías. Ca entrada do ano novo remata unha etapa da política provincial e agora é momento de facer balance e falar de novos proxectos de futuro para o 2011. Nos saímos á rúa para recoller as inquedanzas que veciños e alcaldes lle plantexan o presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, sobre temas relacionados coa provincia. Pues a mí me gustaría preguntarle qué van a hacer en la Deputación para crear empleo para los jóvenes, ya que yo estaría interesado en eso debido a que acabo de terminar mi FCT, mi formación profesional, y yo creo que esa pregunta es lo que nos hacemos hoy en día todos los jóvenes, ¿no? Básicamente. Bueno, Miguel, eu creo que o primeiro que hai que decir é que todas as administracións temos que estar moi implicadas na búsqueda de emprego. É dicir, todos temos que pensar que nada máis levantarnos todos os días temos que pensar en que facemos para mellorar a situación da xente que non ten traballo. E a Deputación está a facer. Este ano vimos de aprobar o Pacto Provincial polo Emprego que permitirá que 540 persoas reciban formación para poder entrar no mercado en empleos que son os que creemos que no futuro van a ser demandados máis en Lugo. Materias de turismo, actividades sociosanitarias para residencias, o mundo da terceira edad e tamén os empleos verdes, todo relacionado cos aproveitamentos enerxéticos, ca agricultura, ca gandeiría, cos aproveitamentos forestais, en definitiva, todas aquelas actividades que consideramos que teñen futuro. E en segundo lugar, vimos de aprobar o gran Plan Lugo Emprega, que é un plan dedicado aos concellos para que durante un período temporal de 6 meses empreguen a máis de 700 persoas no ano 2011, que vai ser un ano moi difícil para os concellos. Pero tamén hai que pensar que temos que promocionar todas aquelas actividades de futuro. Eu dicía antes, o turismo, a cultura, os deportes, o aproveitamento forestal, todo relacionado co medio ambiente ten que ser unha verdadeira oportunidade para a provincia de Lugo, xunto cos empleos relacionados cos maiores, cas residencias, ca sanidade e cos aspectos máis sociais desta sociedade. Eu, en primeiro lugar, quería agradecer ao presidente da Diputación a execución do investimento do canon, que chegou á última fase nesta anualidade do ano 2010, pero, ademais diso, temos dúas importantes actuacións que son a do polígono industrial, a ampliación do polígono industrial dos Acibros e a entrada en funcionamento do Parque de Bombeiros Comarcal. Eu quería que lle dixera aos veciños como van as obras, en que trámites están e cal vai ser o calendario de posta en funcionamento destas novas infraestructuras. Bueno, querido alcalde, eu creo que tes motivos para estar orgulloso destes 4 anos. Chantada foi o concello que recibiu máis inversión da Diputación Provincial en toda a provincia. Case 9 millóns cando terminemos este mandato. Bueno, como sabes, casi 5 foron para inversións no canon, estamos rematándoas. De feito, prácticamente a actuación no auditorio de Chantada será a última que se leva a cabo cas inversións do canon. Procederemos á licitación casi nunha semana. Espero que este licitada a obra do polígono dos Acibros, unha parte moi importante, porque o desenvolvemento industrial pende moito e depende moito, ademais, dese novo polígono. Aí vanse destinar casi 2,5 millóns de inversión e, finalmente, o que ti mencionabas, a posta en marcha do Parque Provincial de Bombeiros ten un protagonista moi especial en Chantada, onde vai haber unha das cabeceiras desta rede de parques. Como sabes, Chantada foi designada unha das cabeceiras e, polo tanto, aí vai haber xente empregada e, sobre todo, vai dar un servicio moi importante a Chantada. Creo que podes decir con orgullo, e todos os chantadinos o deben saber, que a Diputación foi no Concello de Chantada onde máis investiu nos últimos 4 anos. Y quería formularle una pregunta al presidente de la Diputación de Lugo. Si va a hacer algo para ayudar a los pequeños agricultores de Lugo y productores. Soy frutero, en venta ambulante.
Pois, querido José, eu creo que é importante que o discurso que está tendo a Diputación nos últimos tempos é de mirar hacia o medio rural dun xeito distinto. E iso ten moito que ver ca agricultura, fundamentalmente ca agricultura ecolóxica, non? Eu creo que temos un medio ambiente que permite explorar esas posibilidades e hai lugares especialmente bons na provincia de Lugo, como é toda a zona dos vals da Mariña, non? Toda a zona de Lorenzana, toda a zona de Mondoñedo, toda esa zona que nos permite hasta a chegada á Mariña, donde a agricultura ecolóxica ten que xugar un papel moi importante. E non solamente en produtos de brao, sino tamén en produtos de inverno. Así que eu creo que unha das apostas fundamentais é a agricultura ecolóxica xunto con unha utilización e unha forma de entender a gandeiría de xeito distinto. Para o noso medio rural é vital e creo que hai que trasladalo así ás novas xeracións de lucenses. Querido presidente, como preámbulo, eres conocedor das dificultades económicas que temos os concellos, sobre todo agora con esta crisis económica importante, e precisamos das axudas de todas as institucións. E creo que a Diputación é o instrumento máis axeitado de colaboración cos concellos porque parte do fundamento das Diputacións está precisamente nesa colaboración. Por eso a pregunta, en tres seccións, podía eu plantexarcha de que creo que é conveniente que os planes de obras e servicios, os que conocemos como POS, e tamén os planes complementarios, dotalos de máis capacidade económica, porque moitas das infraestructuras que se poden fazer a través deses planes de colaboración cos concellos son imprescindibles para que as veciños e veciñas, neste caso de Vilalba, e me imagino que toda a provincia, ter cada vez millores ou renovación dos servicios que hai. Bueno, alcalde, eu creo que non solamente de pos se marca o que é a política de cooperación da Diputación. De feito, ti ben o sabes, vimos de aprobar un plan extraordinario para varios concellos desta provincia, os que albergan máis población, en concreto aqueles que cubren casi a 176.000 veciños desta provincia, onde tamén se atopa Vilalba. Foron unhas inversións destinadas fundamentalmente ao que ti pedías, non? Que eran servicios e mellores infraestructuras para os veciños en tempos difíciles para os concellos. Pero non se agota aí o plan de cooperación que os concellos. Tamén vimos de casi prácticamente rematar un plan extraordinario de obra donde se destinaron máis de 50 millóns de euros directamente dirixidos ás inversións directas en concellos. E agora no 2011 tamén seguiremos cooperando cos concellos a través do plan Lugo Emprega, donde máis de 700 persoas de todos os concellos e en todos os concellos da provincia de Lugo van a ter uns postos de traballo temporais, pero que van a servir para que os concellos saquen adiante esas pequenas obras que sin axuda da Diputación non a poderían facer. Os concellos deberán poñer todo o que é o material e os materiales para facer as obras e a Diputación lles poñerá un persoal para sacar adiante esas pequenas inversións, aqueles servicios, os mantementos, a conservación de moitísimas responsabilidades que teñen os concellos. No 2011 tampouco será insolidaria a Diputación, sino que contribuirá facendo emprego, pero sobre todo cooperando cos concellos. A mí me gustaría saber qué se va a hacer para las personas mayores, alguna residencia, alguna cosa de esas, que no hay en Lugo. Y nos tenemos que aguantar en casa, o sea, eso es lo que quisiera saber. Casilda, no ano 2010 chegamos a un entendemento con moita xente. Pensamos que era o momento en que a Diputación, unha vez que ten transferidos os hospitais, non abandonara o mundo da sanidade, o mundo da asistencia social, o mundo de atender os maiores. Por eso vimos de aprobar un plan donde 10 concellos, que serán os 10 primeiros, porque non se acabará aí a actuación da Diputación, donde vamos a poñer unhas pequenas residencias, pero para concellos pequenos que son grandes residencias, donde podrán estar máis de 26 persoas vivindo e residindo todo o día nesas residencias, e sendo atendidas. Con eso atendemos a esa xente maior que necesita esa axuda, pero ao mesmo tempo en concellos pequenos como Trabada, como Meira, como Río Torto, como Ribas de Sil, como Guitiriz, e así hasta chegar hasta as 10 primeiras, se generará empleo nunha parte moi importante. E ademais loitaremos contra outro das asignaturas pendientes desta provincia. Abandonamos territorio, a población embellece, perdemos población, e abandonamos territorio. Esas residencias, situadas en lugares donde se perde población, axudará a frenar, sin lugar a dúbidas, ese parón e ese descenso de población e, sobre todo, loitaremos para que aproveitar todo o noso territorio. Non podemos deixar territorio desta provincia sin cubrir, sin habitar e sin poñer en producción. Así que esperemos que esas residencias sirvan para o fin que pretende a Diputación, que é non quedarse quietos en momentos de crisis donde hai que axudar aos que menos teñen. Eu, como alcalde, sei da dificultade
que entraña gobernar unha administración pública e, por lo tanto, me gustaría preguntarlle cales foron os obxectivos máis importantes e que máis satisfacción lle supuxeron a él como presidente da Diputación estes casi 4 anos que leva ao frente desta institución. Pois eu creo que siguen sendo os mesmos valores de sempre, non? Os valores de cumplir o que nos comprometemos a facer, non? Agora, cando se cubren casi un 85% do mandato da Diputación Provincial que se iniciou naquel xullo de 2007, podemos mirar para atrás e estar satisfeitos co que fixemos. Todo o que nos comprometemos o cumplimos. Cumplimos na creación na UNED, na capital da provincia. Cumplimos co canon enerxético, onde tamén Monforte recibiu unha partida de inversións importante. Cumplimos ca posta en marcha dos parques de bombeiros. Temos pleno acordo para desenrolar tamén en Monforte. Esa situación beneficiará aos seus veciños. Cumplimos facendo unha diputación que cooperaba máis e mellor cos concellos. Cumplimos sendo máis transparente en recursos humanos. Cumplimos en definitiva e agora vamos camiño do fin de mandato con novos proxectos, porque o futuro tamén demanda ter novas ideas, novos proxectos e capacidade para executar. E creo que ao final ese balance é un balance moi positivo. Quedan cousas por facer, pero aquelas cousas que nos comprometimos as cumplimos e iso, mirando para atrás, eu creo que é moito.